estamos un partido de primeira. Que tal? Vamos, hai que apurar, que estamos un partido de primeira. Imos. Espera un momento. Pero, a ver, Esther, está facendo cómputo e reconto de que leva todo pro partido do domingo. Cuidado que nos falta a clave. No, isto levo. Personificamos en vos, vaya dous, toda a forza do deportivismo de cara a este domingo, Esther. Que? Isto é maravilloso, é algo indescriptible. Pero vostedes dirán, por que os eliximos? Porque Esther, os seus 94... 4. Con estes 94 embarcámonos de cara a esta domingo, este partido que pode ser decisivo. No, pode ser non, vai a ser. Que sí podemos e vamos a subir o domingo en Valladolid. E punto. Estuve no colegio universitario e fui jefe de división. Era a única muller que había e era jefa. Perdona, Neto? Sigue mandando ben. Mira que nos di Milu que aínda hoxe xa xubilada que traballaches ata os 80 anos, non? Sí, 80. O sea, a química é o teu mundo. Un mundo, química analítica. Ademais me ofreceu o meu fillo. Te atreverías, me dixo. Como lle dixo? Te atreverías a ir a Valladolid? E Sería tan osada de... Sí. E a súa resposta foi... Pero que dices? Lo dices en serio? Claro que voi. O teito non está no domingo. O teito é que se cadran un par de anos... O Dépor é moito Dépor, eh? É Esther é moita Esther. No, bueno, o Dépor é moito Dépor. Pois Esther e Milu, dúas xeracións tamén están os seus fillos de por medio. O domingo, ata Valladolid, a levantar o deportivismo. Forza Depor!